A falta de compromiso de financiamento de Xunta e Estado e a incorporación do convento de Santa Clara ao Museo Provincial fai que a Deputación replantexe o escenario da rehabilitación do conxunto. Se que ao final Santa Clara, que agardo que sí, pasa ao museo, o sea que pasaríamos de ganar, digamos, 2.000 metros a ganar 6.000. O sea que, digamos que faría valorar. Polo de momento aprázase a creación dun gran soto baixo a Praza da Leña que uniría o edificio Fernández López co Castro Monteagudo e o García Flórez, unha proposta polémica que o Goberno provincial defende. Non hai, a ver, esa polémica non existe, a ver, esa afición a enganchar, o sea, queremos presionar unha cousa e disparamos pola outra. Parte temos aí o CITA, non creo ningún problema, mas que molestia das obras ou que sea. É a única, porque aí traballaron arquitectos, e non calquera, ou se conectan ou non hai solución. Esta intervención quedará para unha segunda fase, pero o que ten claro o Goberno provincial é que non poden agardar máis. Por iso xa traballan nun proxecto de rehabilitación para o García Flórez e o Castro Monteagudo. Non podemos estar, pois, se financia outra administración, se non financia Santa Clara, isto hai que rehabilitalo, polo tanto, vamos a arrancar a facer. Seguro que caro. Por qué? Porque é unha rehabilitación endemoniada, complexísima. Segundo os plans iniciais, o Castro Monteagudo habilitarase como espazo didáctico, mentres que García Flórez prepararase para acoller exposicións puntuais. O que sí queda suspendido polo de momento é a construción dun edificio para arqueoloxía en Valdecorvos.